Impresionante. Que maravilla. Gran recordo, Marcos Pereiro. Moitas gracias, hombre. Atención, amigos. Son as 11 menos 5 e eu creo que xa se poden decir cousas duras e fortes aquí no programa. Anxo González Guerra, profesor, catedrático de lingua da primeira promoción galego-portuguesa da Universidade de Santiago. Eu digo todo isto para saber que temos aquí un home de letras, un experto, un científico, porque o que vamos a escoitar é duro, moi duro. Xuramentos galegos. Atención coa que vai agora. E hai un alumnado aquí preparado. Antes temos un... Sí, antes, Galloso, queremos felicitar hoxe a María de Villamar en Barreiros, que acaba de facer 91 anos. Home! Parabéns! E de hoxe, nun ano. Aquí non veo, mira que guapetón este. Que guapetón. Bueno, Anxo, vamos a escoitar cousas duras, Boa noite. Bueno, malsonantes, que se di. Sí, hoxe non recomendo moito usar as palabras que imos decir, pero, bueno, imos falar delas. Os xuramentos son a expresión dun sentimento. Nos vamos a estar na literalidade do que vamos a estar me cago en... Sí. Bueno. Vas Atención. cedendo, Galloso, desde o programa pasado. No, duro. Susana, ponnos un pouco de música antes de empezar a clase. Ah, claro. Vanse sumar a esta clase, que máis ben, Trixa, un seguidor. Bien, Susana, Voume preparando. Sí, claro, casi vai para ali. Estou un pouco tenso por esta clase. Laura? Bueno, preparados. Está vostede preparado, profesor? Perfectamente. Veña, logo escoitamos un pouco de música de Seivane, que esta noite importante falando da comarca de Meira, e logo vamos coa clase de xuramentos en galego. Susana Seivane, forte aplauso para ela. Esta noite no lugar, en directo, 11 menos 5 da noite. ¡Qué maravilla, Galloso! E esta noite falaremos de Xosé Seivane, un dos grandes da tradición da gaita, e hoxe vemos a súa neta aquí, o que fixo don Xosé. Bueno, logo falamos. No, Susana, ven para aquí. Un aplauso para os musicazos que acompañan a Susana. Senta, Luna. Empezamos a clase de xuramentos galegos. Profesor, quero insistir unha vez máis a todos os telespectadores que van a escoitar vostedes frases malsonantes, frases que non é recomendable deciles. No. Vale? Pero nós temos a un catedrático de lingua, filólogo, pertence á primeira promoción galego-portuguesa da Universidade de Santiago de Compostela, en fin, un científico, pero por riba de todo, un amador da linguaxe, un home que quere o noso galego, e hoxe esta noite pedimos algo sobre xuramentos. E atención o que vamos a escoitar. Vou presentar. Ben, pois imos logo a empezar hoxe a primeira clase. Podes estar co móvil na clase, no... Mellor que o deixe, por se acaso. Cuidado con algúns alumnos, non mire para min, non mire para min. Doulle pistas. Como a maioría son novos, xa saben como vai isto. Miren, eu voulles ir dicindo preguntas que poñemos aquí con dúas opcións. Vostedes escollen unha e despois xa nos vai dicir aquí o mesma pantalla cal está certa e cal non. Esta é a primeira clase, polo tanto vamos facer un exame así de nivel da avaliación inicial para saber como temos que seguir no resto do curso. Este profesor é fastidiado, Sí. No, son faladurías da xente, non faga. Entón, imos empezar polo señor Galloso, porque como ten un pouquiño máis de experiencia, facemos ya a primeira pregunta. Vale, o que queira, profe. Pois mire, aquí temos cal das dúas formas é a máis usada na fala galega para os xuramentos. Decir, me cago en tal ou decir, cago mental. O sea, a máis usada na fala. Na fala. A máis usada. Que non é a correcta. Bueno, non ten por que ser a en correcta. galego é cago mental. Eso sería o correcto, pero igual é máis usado outro. A ver que nos di a pantalla, a ver que nos di. A máis usada cal é. A ver cal será. A ver. Bueno, en calquera caso é me cago en tal. Sí, aparece aí abaixo, sí. Aparece aquí me cago en tal. Pois moi ben. Sí, dígame. É curioso porque como vostedes saben, en galego temos que decir dóeme a cabeza. Non podemos decir me dói a cabeza, porque iso é un castelanismo. Pero nos xuramentos todo o mundo di me cago en tal e non cago en tal. Hombre, claro. Que pasa? Que moitas veces cando o falante ten dúas linguas, utiliza aquela que non é habitual para botar os xuramentos e as palabras feas. Porque así soanlle
máis suaves, parece que non é pecado, Por non? exemplo, algún xuramento que Claro, curioso, claro. así Así algún xuramento curioso, eu lembro dun señor de, creo que era de Ribadeo, Sí. que era un home moi metido en misa. Decía, me cago na circuncisión dun pagano. Eu nunca souben o que quería decir, pero algo decía. Pero algo dicía. E claro, por iso, Decía como un ademais as castelán. palabras dos xuramentos normalmente xúrase sobre cousas da igrexa, santos, e Sí, demais, exacto. e todo eso se decía en castelán, polo das oracións, que todo era en castelán, pois dai que moita xente, cando xura, se fala galego, xura en castelán, e outros, que cando falan castelán, xuran en galego. Perfecto. Eu coñecín un señor que era de Rubián, que era moi bo señor, iba a misa todos os días, pero de cada cousa decía, me cago en su Dios. El, para nada pensaba que estaba dicindo un pecado, el decía eso, además decía en castelán. Aí estaba, como que colaba. A ver, outra pregunta, bueno, outro alumno, xa... Vamos pasar agora benvida tamén Trisa a esta Moitas nova gracias. clase. Aí vai, fala de definición. Vou empezar pola definición que dá disto a Real Academia Galega, que di expresión de cólera que supón un insulto a un ser ou a algo sagrado ou moi querido para outros e que, polo tanto, pode ofender a quen escoita. Iso é un xuramento, iso é un Iso é un xuramento. xuramento. A Pero expresión agora- para ofender. Vayamos ca pregunta. Cal destas afirmacións é a correcta? Pense ben. Xuramento é castelanismo, en bo galego é cagamento. Claro. Ou xuramento e cagamento son sinónimos e correctos en galego. O sea, Que se pensa dice vostede? Xuramento ou cagamento? Que presión. Pois... A ver, a decir... Sí, con tranquilidade. Sí. Pois, eu digo que xuramento e cagamento son sinónimos e correctos ambos os dous. E dixo moi ben. Sí. E dixo moi ben. Claro que sí. Moi ben, Trisa. É xuramento. Sonche galega, neno, que É queres? xuramento porque se xura, pero tamén é cagamento porque todos empezan por me cago en, como dixemos antes. Tamén é certo. E claro, sobre todo, me cago en nas cousas do ceu. Deus, a Virxe, os santos, as cousas sagradas. O señor Manuel incluíaos a todos e tiña un xuramento especial que era cagábase en Deus, na Virxe, nos santos. Facía unha pausa e decía ya en 50 kilómetros alrededor por se algún saiu de paseo. Sí, mira, regaba para todos. O seu irmán, o señor Manuel, era máis suave, e o señor Manuel decía moito, cagábase en San Dios. É un santo, moita xente, é un santo que non existe. Como hai outros moitos que se cagan en Diola. Sí, isto tamén é moi habitual. Que é o mesmo, pero... Para esconder así un pouquiño. Claro. Alguna preguntiña? Sí, os que din me caso en... Claro, eso tamén é un eufemismo para evitar, ya así non pecan, así están tranquilos e contentos. Me caso Por exemplo, en. o señor Arturo decía moito, me caso en Diosma. Me caso en Diosma. Dixo si non nada, era. dixo A ver, que todo. entendí. Era ainda máis bonito un de Carballedo, E ese que que? convertía o tanto que decía, me caso con Cristo. Está ben. Bueno, hai que ver cantas cousas ten recollidas a ciencia de Anxo González Gar. Quen vai agora? Que alumno vai? Agora me parece que lle toca aquí ao señor do ¿Por móvil. qué? Que vayan eles primeiro. No, toca ya Bueno, Marcos. a ver, vamos vendo a ver se nos poñen logo a pregunta, que lle vai ser unha pregunta faciliña. A ver, a expresión en castelán, eso que di, me cago en la leche, joder. Joder. Eso Me cago en la tradúcese- leche, joder. Tradúcese Eso non é como, verdad. me cago no leite, joder. Tradúcese así ou non? É correcta esa traducción? Oh, depende, se o din no telexornal será verdadeiro, pero se din... No... Na fala habitual, ¿no? Que non di isto? Personas normais? Sí, Entonces é falso. claro que é falso. Non se pode traducir nestes casos literalmente. Toma! Chaca. Moi ben, moi ben. É que ademais é que nos sobran palabras para decir. A xente cágase na puta, no carallo, na hostia, na cona. Hai un da limia que se caga na cona inversa. Sí. E non digamos un personaxe dunha novela do Xavier Quiroga que se caga na reverenda cona de Deus. E mira unha cousa. Profe, pode decir unha máis soante tamén? Sí, sí. Porque tiño un veciño que sempre decía
Cajo na cara de conasada que te botou. Toma ya. Esa é boa, E cando din me cago en el cielo divino, que pasa con eso? Pois tamén, claro, como é no ceo, pois tamén é outro xuramento. E é curioso que ten unha variante, debe ser dos que iban a la América, que é me cago en el cielo cubano. Tamén hai esa. O meu amigo Modesto de Vales contoume unha que escoitou el, que tamén é moi bonita, que é me cago nos aparellos de decir a misa. Que debe ser algo parecido a me cago na Biblia, digo eu. E mira, e meu pai dicía, me cago na orde negra. Ah, moi E bonito. depois tiña diminuído de orde, e de orde xa era, me cago na orde negra. E si sabes a resposta, eu non a sei. Marcos. Moi ben. Sí, señor. De que vai? No, é que seu pai era... Sempre fala vostede tamén o galego que os coitei antes, claro. Con ese pai que falaba tamén non me extraña nada. Eso era unha maravilla. Claro que sí. Bueno, a Pois ver, vayamos outra agora... alumna, a ver, pregunta Vayamos outra agora máis. con outra alumna tamén benvida, Susana. A ver, A ver a Esta non pregunta sabe que nos nada, poñen aquí. Esta toca gaita, pero Estou de primeira na Eres de clase. Barcelona, cala a boca. Primeira vas a fila, decir entendo como ten que ser. galego. Mira, vale, vale. Cal destes cagamentos non bota nunca un mariñeiro? Me cago na Virxe do Carme, me cago en Satanás. É fácil esa. Me cago na Virxe do Carme. Certamente. Claro. A xente... Claro, cágase alá, Deus, na Virxe, no Santo, sin problema ningún. Agora, cagarse no Santo ali da parroquia, no que está ali a imaxe, é que já hai que ir pedir favores porque é moi abogoso, ou na romaxe cae no lado. Eso ninguén. Ninguén que sexa, por exemplo, de Rodeiro ou de Chantada, se caga nunca na Nosa Señora do Faro, Santa Querida. Señor. Claro que non. Claro que Pero tamén hai xente que logo suaviza. Por exemplo, un de Celanova cagábase nas zapatillas de Santo Antonio. Outro de Mondoñedo Ai, máis graciosos, nos patucos do Neno Xesús. Son máis suaviños. E contame meu curmán Benino, que escoitaba a un que o suavizaba dicindo me cago na virginilla. Ou mesmo me cago na media virgen. Xa como era mitad, non era pecado. Desde logo imaginación temos, A xente, desde logo, ten moita imaginación. Pregunte. Eu teño unha dúda. Entonces, me cago en ningún dios está considerado como xuramento? É moi bonito porque os que se cagan non se caga ao mesmo tempo. Entón, é xuramento, pero non debe ser pecado, digo eu. Ah, bueno. O meu amigo Xosé Manuel das Casetas dime que hai ali un señor que di me cago en ningún dios, re dios. É dicir, que queda ben claro. Pero é que temos tamén moito máis suaves. Por exemplo, podemos decir me cago no demo, me cago no demo maior, me cago na tos, me cago na tosferina, me cago na centella, me cago na burra. Eu coñecín un que se cagaba moito na Santa Sede, pero el pensaba na de beber, non pensaba en Roma. Bueno, logo queda ya Laura. Laura ainda non... Perdón, Laura, benvida tamén. Moitas gracias. A ver, que preguntiña nos A ver, unha pregunta para Vai Laura. ser fácil, vai ser fácil. Tranquila que é o primeiro día. A ver. A ver se sai a pregunta de... Por aquí. Moi ben, aí va. Cal destas afirmacións é certa? Tradicionalmente os homes votaban máis cagamentos ou tradicionalmente eran as mulleres. Esta non a sabo, esta non a sabo. eu teño que decir que as mulleres de antes eran como a min, agora igual é a segunda, pero conforme era o noso mundo galego. Sí, naquel mundo de igual non se antes. pode. Que conste que miña avó tiña un que é moi bo, que non lles contei a ninguén máis, e decía, me cajo no berce que te avalou. Ai, que bonito, non verse que É bonito, verdad? É bonito. Pero era cousa de homes. Sube un poquinho así para os Que a maestros, mí Laura. contoume a tía Lina que na miña casa había un cura que chegou aos 105 anos, O que? E estaban seica un día os carpinteiros levantando unha trave pro teito. Había que levantala a man, nada de guindastre. Entón levantaban, pero non daban. E dixo o capataz, Don Benino, vai a dar un paseo. Marchou o cura, empezaron a bastar dioses, santos, vírgenes, e a trave foi para arriba. Faltaba gasolina, non? É claro que era de homes que... Sí. O señor Antonio, escoitei-o eu, porque estaba eu presente, cando dixo o meu xenro é un gran rapaz, traballador. A min trátame como a un pai, pero ten a boca sucia. De cada 4 palabras que di, 2 son
cago en Dios, e 3, me cago na vir. Pero eu quedei ca dúbida, cal é a resposta correcta? As mulleres ou O os sea, non homes? dixo si efectivamente os homes, non daquela. Era Mulleres. homes daquela. Os homes. Laura actualizou. Tradicionalmente eran os homes. Agora, Bueno, que se sepa, Agora non? está, Deportes. queda O sea pre, que aí na queda zona pre. de donde ela chega Sí, a cousa, chega. Sí. pero Somos ben, aí bravas, así a todo, por se sempre. queren votar un xuramento que votaba moita xente, que non molesta a ninguén, me cago na contribución. Bueno, está ben, está home, pois sí, ben, a verdade, está ese ben. vale. E apuntamos. Anxo González Guerra, é un placer que vengas Moitas aquí, grazas. porque aprendemos moitas cousas, decimos cousas malsonantes, pero bueno, todo o mundo entende perfectamente e aquí non pasa nada. Catedrático, Gracias. profesor, fenómeno. Graciñas, alumnos. Pero aprobamos. Aprobamos, ¿no? Con nota, con nota. Muy bien, bueno. Veña, pues nada, a presumir de que sabe. Forte aplauso para esta xente que nos chega. Veñen dende Meira, Anxo, veñen dende Meira. Xa lles vou contar a que veñen e quen son. Un minuto de publicidade, bueno, 2, 3, 4 minutos de publicidade e logo estamos con vostedes. Forte aplauso, veña. Vamos.